Tiña, como vedes, breve, pero de moita enxundia, que estamos nunha paraxe ben fermosa, aquí ben representativa do interior galego, do rural, e, bueno, pois vimos hoxe, penso que un día de ledicia para todos, sobre todo para os veciños do barco, para os xestores, para o alcalde, para a corporación e para a población tanto do Seixo como de Barxa e do Bolo en general e de toda a zona. Por qué? Porque vamos, hoxe vimos aquí visitar o inicio das obras que fai uns días comenzaron, e para restituir un vial que caíu a finales do ano 19 e que desde ese finales de decembro do 19, 5 anos, pois leva nesta situación, propiciando a incomunicación, a falta de unha dinámica no transporte que afecta aos pequenos, aos maiores, que afecta a todo o mundo, e que finalmente, pola insistencia e a preocupación e a responsabilidade do alcalde, pois a Confederación decide botar man nunha obra que non era a súa competencia. As obras de paso, as pontes, son responsabilidade dos donos da estrada, pero esa insistencia do alcalde e a repercusión negativa que estaba tendo no entorno, nun entorno tan fermoso, pero tamén nun entorno do rural que todos sabemos que está comprometido, que ten moitos problemas e que todos estamos de alguna maneira intentando loitar e poñer o noso gran de area para propiciar que a xente se quede no rural, pero claro, se non hai comunicacións, as comunicacións son moi difíciles, pois a xente non vai a quedar.